Desde a Tegal, que é unha asociación que representa os tecores de Galicia, quixemos facer esta xuntanza para buscar un pouco solucións que a Administración para sacar adiante este problema. Temos un problema grande, temos un problema urxente que penso que desde a Consellería de Medio Ambiente hubo a sensibilidade para axudarnos no tema das subvencións, no tema de comida, que está arrancando ahora bastante ben, e penso que nos queda un factor importante que é o legislativo e o fiscalidade, que é as tasas dos tecores. Entonces, vamos falar sobre este tema hoxe aquí. Vai falar, en primeiro lugar, o presidente da asociación, que é Fernando Rois, que foi durante máis de 30 anos presidente do Tecor da Ulloa, en Lugo. Nós, desde a Mesa Galega pola Caza e desde a Tegal, intentamos facer a caza solidaria. Quere dicirse que tecores que teñamos que non herdero, que teñamos cazarías de jabalí ou eso, poder incluir algún dos tecores que arderon e non teñen forma de cazar. Porque eu, se son cazador, en 4 anos non podo cazar, volver dentro de 5 anos, pois ao mellor non volvo. E todos sabemos que hoxe a maioría dos cazadores somos maiores. O día de nós pasan 5 anos e ao mellor xa deixamos todo. Polo cual o que hai que intentar é, unha, hai que flexibilizar os sitios onde houve incendios, hai que ao mellor flexibilizar, eso será coa Conselleira de Medio Rural, eses 4 anos que non podemos facer nada en esas zonas queimadas, e temos que, por un lado, medio rural, claro, pero por outro lado temos a medio ambiente, que é a que nos pode axudar muchísimo en moitas cousas. Eu non me quero estender, só darvos as gracias, que penséis que a Tegal sempre vai estar con vos. O que queremos é conseguir cousas pos tecores e pos cazadores. Por lo cual, non vos dou máis a lata, que nos digan o que van a facer e pois nós podremos preguntarlles e podremos facerlles as preguntas que creamos oportunas. Pero eu non vos vou axudar moito, que nos vai axudar van ser as dúas conselleiras. Pois moi boa tarde a todos e a todas, que algunha tamén hai, pero vexo que maioritariamente a caza é cousa de homes. A alcaldesa pois de Vilariño, ao alcalde de Viana, ao alcalde de Trasmiras, que o vexo por ali xa non como alcalde, case senón como cazador, me parece. Bueno, a todos os que estades aquí, eu quero vos agradecer, en primeiro lugar, que viñerades aquí, pero tamén vos quero agradecer e moito pois toda a colaboración que prestastes todos os veciños e veciñas pois nesta situación tan complicada que nos tocou vivir, especialmente a vós, non? Pero pois agora xa estamos, esperemos que no post-incendio, e poidamos traballar todos xuntos para intentar salir canto antes desta situación e que vos afecte o menos posible, non? Hai concellos que quedaron, non é o caso de Viana, pero, pois, por exemplo, pois, Trasmiras, Cualedro, Monterrei, que quedaron pois, arrasados completamente, non? Entonces aí sí que vai ser difícil, pois, exercer unha actividade tan beneficiosa ao final para todos como é a caza.
Pola parte de medio rural, pois sabedes que a lei de incendios ten esas limitacións que establecen que nun período de tempo seguramente demasiado amplo, especialmente para vós, pois non se permite a caza, pero xa me está dicindo aquí Fernando, 4 anos, son 3 anos. Pero empeza a contar en enero. Exacto, desde o 31 de decembro, sí. Con 3 más el añadido hasta la siguiente 31 de temporada. diciembre. Ya. Casi 4. Bueno, entonces, nunha situación tan excepcional como a que estamos vivindo, que non só vos afecta a vós, senón pois a todos os gandeiros que teñen as vacas en extensivo. Esa foi a primeira preocupación, non? Que venche un gandeiro e que facemos cos pastos se non se pode pastar? Bueno, pois vaise excepcionar, evidentemente, os que aquí haberá seguramente algúns de vós o desgandeiros e evidentemente os que tedes gando en extensivo, pois hai que excepcionar onde vades poñer logo as vacas, non? Estamos traballando nunha nova lei de incendios, vale? Estáse coas alegacións, entón non procede moito neste momento cambiar unha lei na que xa temos redactada unha nova, e de cara a esa nova, pois nos volveremos a sentar con vós para intentar deixar claras as excepcionalidades e esas cousas, non? Aínda que ao mellor o esencial do artículo pois se deba de manter ou non, será un debate que abriremos. E aquí Fernando sei o insistente que é vehemente na defensa das súas creencias ou intencións, e constame, asegúrovolo. Bueno, pois estou segura que a dar a petar a porta para intentar cambiálo. En canto ás explotacións agrícolas e gandeiras, temos 4 liñas, vale? Para todos, a primeira liña, para todas aquelas explotacións que sufriran algún tipo de dano, vale? Ou maquinaria danada, hasta 200.000 euros para recuperar, pois, eses establos que se vos queimaran, peches, bebedeiros, comedeiros, dos que tedes xogando en extensivo, ou, pois, maquinaria, o tractor que ardeu, ou calquera tipo de apeiro, vale? Tamén, outra liña para mercar hasta 15.000 euros alimento po ganado, vale? Para compensar a pérdida de pastos. Iso, ademais, dese forraxe que estamos suministrando de xeito excepcional àqueles que perdestes pois os rulos ou, como digo, os pastos. Tamén para a perda de produción, pois de castaña, de viño, daquelas viñas que se viran afectadas e que teñades que pois non poidades recollelo, hasta 12.700 euros por hectárea que non recollades as uvas, non? E tamén, pois, axudas para paliar a morte de ganado vacuno, e as indemnizacións serán as mismas que pola EHE, ou para abellas, ovellas e todos o demais gando, ou avícola ou o que fora. En canto ás explotacións forestais, achegas para os danos causados en infraestructura, tanto, como digo, peches de pastizais, comedeiros ou bebedeiros que tiverades no monte, hasta 15.000 euros. E hai unha partida tamén para os que participastes na extinción de incendios, pois cos vosos tratores, coas vosas cisternas, para aqueles danos que puiderades ter, pois que vos rompeu o brazo da cisterna, que pinchastes unha roda, esas facturas emitidas polos talleres nese período dos incendios, as podedes achegar como xustificantes deses gastos ocasionados na extinción, vale? E tamén, pois, para os que estades en montes, tanto particulares como en montes en man común, que seguro que algúns de vos sodes comuneros, pois, para o sinalamento da madeira, para a saca, a selección e todo eso, hasta 50.000 euros. E para plantacións novas, vale? Desas plantacións máis novas, hasta 100.000 euros para volver a facer as plantacións. En primeiro lugar, teño vos que dar as gracias por estar aquí todos.
e darlle as gracias tamén a Tegal porque en realidade as dúas conselleiras hoxe vimos aquí invitadas. E supoño que despois desto tamén nos invitarán, non sei se un viño ou unha cerveza. Pero, independentemente de todo isto, é sempre un placer estar con vos. A veces non hai moito tempo e, sobre todo, é un placer tervos a todos xuntos, porque é unha maneira de que, bueno, pois, afloren as sensibilidades en función pois das distintas motivacións ou das secuelas que en este caso, falando de incendios, poidan ter unhas zonas que distan moito de outras, aínda que Ourense foi bastante afectado. Por lo tanto, agradecerlle a Fernando Rois e ao seu equipo que rapidamente, e xusto despois dos incendios, tamén teño que dicir que durante os incendios se puxeron a disposición el no nombre de todos vós. Non sei se lle fixestes algunha encomenda ou o fixo el por libre, pero eu sí que recibín a chamada del e tamén de moitos presidentes de Tecores para dicir que aí estaríades botando unha man donde fora preciso e fixéstelo unha vez máis. Por lo tanto, mil gracias. Gracias tamén a alcaldes e portavoces, alcaldes que teñen a responsabilidade e, por lo tanto, teste que poñer á fronte que hoxe estades aquí, pero outros moitos que non estando aquí estiveron a pé de monte e a pé de casa para que pois a incidencia que tiveron os lumes fora menor. E xunto con vos, que sodes os cazadores que vos defenderei ali donde queira que estea, fíxeno cando era conselleira de Medio Rural e sigo facendo agora mesmo porque creo firmemente que é necesaria a caza e que nas zonas, sobre todo máis rurais, se non hai cazadores, podemos facer a xestión que nos dé a gana, que dende a administración non somos quen de chegar. E digo aquí, pero digo alto e claro, en cada rincón donde me poidade escoller. A parte de todos vos, pois agradecer aos que non sendo cazadores ou tendo licencia de arma tiñades un tractor e tamén o puxestes a disposición con unha cisterna ou tiñades unha pala e aí estivestes abrindo camiños e xunto con vos tamén empresas locales que a veces nos esquecemos delas, pero no momento en que hai unha gravidade hai que recurrir continuamente porque sodes os primeiros voluntarios. Por lo tanto, un agradecemento no nome do presidente da Xunta, pero no nome das dúas conselleiras que neste momento pois temos o encargo de velar por vos. Por lo tanto, aquí hai moito home, hai pouca muller, hai pouca cazadora, pero estades rexidos por mulleres. E credevos que non vos vai ir nada mal, vai vos ir ben, non vos preocupedes. Vamos a ver, o incendio primeiro hai que apagalo, despois hai que buscar cales son os motivos que son múltiples, pero xa hai que poñerse a traballar porque somos así, os galegos e as galegas, e polo tanto a vosa disposición. E eu quero que, aparte de coñecer a miña cara, que a veces igual non me tedes tan preto, quero que coñezades a xente que é de Ourense e ten que estar loitando por Ourense. Teño a directora de Patrimonio Natural, que é Marisol Monteira, ela é directora xeral de todo Galicia, pero teño un apego especial a Ourense porque é de Ourense. Teño a directora territorial, a meña dereita, que é María José, que me consta que está a vosa disposición. E despois teño a Juanjo, poucos homes teño, crédeme, poucos, despois hai outros, pero teño a Juanjo que está sempre a disposición de todos e cada un de vos para o que sexa necesario. Polo tanto, ao longo deste tempo, pero despois, de maneira reiterada, independentemente que tedes un bo representante, como é o caso de Fernando Rois e o seu equipo, que saibades que a Xunta de Galicia se debe a vos, porque é a encomenda que temos e, polo tanto, é a nosa obrigación. E non dudedes en dirixirvos por teléfono, porque a veces, sabendo de un expediente en concreto, resolvense moitos máis. Pero Galicia é amplia e non sempre nos chega aos que nos teñen que chegar todo tipo de información. A partir de aí, o presidente dinos mans a obra e hai que quitar líneas de axuda.
e de todo se aprende, e hai errores que cometemos que non se poden volver a cometer, e polo tanto quítase unha liña de axuda que vai destinada aos tecores, que dividimos en 2 ámbitos, e unha é para a sembra. Si ben no ano 2022 obrigábamos a que certificárades en decembro e nos dicíades, pero estás de broma, conselleira, que non damos chegado, é imposible, aprendemos dese erro e, polo tanto, a certificación non ten que presentarse ata outubro do ano 2026. O que sí que tedes é ata o 30 deste mes para facer a solicitude. E hai algo que me preocupa, pero eu agardo que este ben coordinado. Preocúpame que neste momento eu teño 4 solicitudes de axuda, 3 son de Pontevedra, unha é de Lugo e donde máis ardeu foi en Ourense. Quero creer que estades traballando para presentalas todas entre a próxima semana e a seguinte semana. Polo tanto, liña de axudas para proceder á sembra, 650 euros hectárea ata un máximo de 30.000 euros. E despois tedes outra liña aos tecores que xa vai destinada, máximo son 12.000 euros, pero para os bebedeiros, para as toupeiras, para a sinalética, é dicir, todo aquelo que é necesario dentro dun tecor para seguir mantendo o que chamamos a biodiversidade, que non habría biodiversidade en Galicia se non estades vos presentes. Polo tanto, si tedes dúbidas de como poder solicitar, procuramos facelo o máis sinxelo posible, non hai que presentar un proxecto, unha memoria, vale? Porque senón ao final é moi engorroso e non tería sentido. Polo tanto, é unha memoria, sí? A ver, quero vos decir que desde Ategal nós podemos vos facer todas esas solicitudes. Se algún ten un problema, que aí sí que temos cousa para poder facelo, Juan, No, eso xa se está. xa sabedes Al final, que Ourense, por desgracia, vai ser a que máis o vai solicitar. Pero, claro, precisamente porque é a provincia con máis terreno afectado, é a que máis traballo lle dá aos tecores de localizar as mellores parcelas para recuperar, para sementar, porque ardeu moito terreno. Entonces, hai que localizar as parcelas, tamén ver a autorización, porque son propiedades privadas e hai que estar autorizado para poder traballar nelas. E verá fazer inventario das infraestructuras que arderon tamén. Todo iso é que non se fai dun día para outro. É de agradecer a liña de axudas que sacastes, e o rápido que sacastes, pero temos que presentalas, estamos neso. Bueno, xa me quedo máis tranquilo, que estades traballando, máis tranquila, e entonces non pasa nada. Tamén vos teño que decir que podedes solicitalo anticipo, e anticípase o 100%, e que a axuda é o 100%. Por lo tanto, estamos un pouco aí intentando equilibrar de maneira que uns non morran de fame, outros non teñan demasiada afección ás súas colleitas e os terceiros poidades ir avanzando as axudas. E xa en cuarto lugar, sí que por parte de Ategal nos pediron unha serie de modificacións que eu antes de vir para aquí tiña un cuarto de hora e fun a un bar, porque é a onde se vai, non? Vas a un bar e entonces certos cazadores xa te empezan a pedir cousas. E o que vos digo é, hai que ser inxeniosos moitas veces. Cando digo que hai que ser inxeniosos é que hai que dar seguridade xurídica, porque eu podo vir aquí e dicirvos que eu vou facer todo perfecto, pero resulta que despois non teño a seguridade xurídica e dentro de nada venme un xuez e estáme quitando a razón. E eu nunca xogo a perder, sempre xogo a ganar, sobre todo cando hai persoas detrás. Por lo tanto, sí que temos que facer algunha modificación legislativa, que vai a ir na lei de acompañamento. Unha delas é que se non podedes cazar, tampouco tedes que pagar. Quero dicir, as matrículas correspondentes non ten sentido. Hai zonas que arrasou completamente, hai outras zonas que 50 e 50, hai outras que son menos afectadas, pero bueno, é unha petición que se fixo, estou de acordo con esa petición, pero teño que facer a modificación correspondente e, polo tanto, esa modificación vai ir agora nos orzamentos e entra en vigor
o día 1 ou o día 2 de xaneiro. É unha das modificacións. Outra que vos preocupa, efectivamente, é o período para poder cazar. Bueno, se non temos que cazar, non ten sentido ir a cazar. Temos que facer o posible e, polo tanto, debemos de repoblar. A repoblación debemos de facer con sentido. Hai que ver onde temos para poder facer a repoblación correspondente. E despois están as excepcionalidades que tamén levaremos a cabo para beneficiarvos, efectivamente, pasados 3 anos. E despois, vos que sodes listos, decides, non, como é desde decembro hasta non sei que, xa contaron 4 eles e xa está. Bueno, pois xa está. Efectivamente, 4 anos, home, independentemente que poidas ir a outro tecor, bueno, dá moito de sí, 4 anos. Tivemos unha pandemia e deu-nos moito de sí, imaginadevos 4 anos aí sin poder cazar. É certo que se poden facer excepcionalidades, sobre todo donde chega o lume, é dicir, donde empeza o lume é complicado, o foco, pero donde chega, enténdese que nada tivestes que ver con ese lume. Tamén é certo que seguramente ningún dos que este aquí, nin moitos galegos teñen nada que ver con donde comeza o lume, pero si hai unha xustificación que nos podemos facer que soplou moito vento, levouno, imposible paralo e, polo tanto, ollo que aí hai que facer unha excepcionalidade. Pero para cubrirnos todos as espaldas, porque sabedes que aquí hai de todo, e eu son defensora da caza, pero hai moito tamén defenestrador ou defenestradora da caza, e eu xa tiven que ir esta semana a dar explicacións ao Parlamento porque pareceu moi mal en algúns ámbitos que eu fora a decir en Dozón que íbamos a quitar líneas para os tecores, e eu sigo dicindo e insistindo que non ten razón de ser o rural si non hai cazadores, e entonces estaríamos plagados, entre outras cousas, de jabalís, porque claro, é que podemos chamar o exército, pero non parece o máis normal, non controlan o territorio en sí, polo tanto, cando eso sucede, chamamos ás vosas portas. Bueno, pero hai un colectivo que é anticaza, e polo tanto, todo o que faga vai a ser modificación legislativa para que ninguén poida impugnar aquelo do que imos facer e que podemos levar a cabo. En eso estamos traballando. Traballamos co equipo que teño na Consellería, son mulleres pero están sensibilizadas con vos. Hai algún home que controla, como é Juanjo, e se non xa temos a Rois, tranquilo, xa temos a Rois que ten o teléfono de todo o mundo e, polo tanto, dá igual que sean as 12 da noite que sean as 7 da mañá. Non é que se lle ocurrira, é que lle entrou o estrés e, polo tanto, xa tiña que dicilo. Bueno, non sempre estamos de acordo, ollo. A veces disentimos, outras veces discutimos, pero todo o que facémolo pensando no ben territorial e hai veces que non somos quen de chegar. Eu tamén son a responsable de Augas de Galicia. E que ocorre? Que, claro, temos o territorio dividido en 4. A miña competencia é Augas de Galicia, pero é da zona toda de costas. E despois temos as confederacións hidrográficas. E aí, nin corto nin pincho. Podo instar, podo dialogar, podo criticar, pero non podo firmar. En Ourense choveu pouco, o pouco que choveu vai humedecendo e xa vai rebrotando porque temos unha terra que é rica, pero iso non quere dicir que dentro de 10 días non veña unha enchenta e arrastre todo. Por lo tanto, sí que hai que poñer en riba da mesa todo o que teñamos a nosa disposición para que eso non aconteza, non? Que algúns seredes cazadores e seredes pescadores a par. E tedes sorte se non vos botan da casa se sodes as dúas cousas, porque empatades unha con outra. Aquí estamos a vosa inteira disposición. Tanto María José de Guntín vive no rural, Ángeles Vázquez tamén vive no rural, seguirei vivindo no rural, e crédeme que
admitimos poucas leccións daqueles que din que queren cuidar o rural, pero despois simplemente van pasear, que tamén é loable pasear, é loable gastar, é loable ir de vacacións, pero si coñecemos de primeira man que é o que acontece, non sempre somos quen de poder resolvelo todo. A veces hai leis que son superiores ás nós, como son as leis básicas, pero o que está nas nosas mans imos procurar facelo o mellor posible. Despois sairá regular, pero nós imos intentar facelo ben. E nós vamos intentar que se hayan feito ben cando había que facelas. Aquí houve un problema. Nós non estábamos unidos. E os animalistas e os ecologistas decían que os incendios os facían os gandeiros e os cazadores. Vos acordades vos desto? Non, quen queiman son os cazadores. Quen queiman ahora son os que teñen vacas para ter pasto. Empezaron a botar as culpas, nós non estábamos como estamos ahora unidos, e que fixeron? 4 anos sin cazar, 3 anos sin facer, que lle facemos ás vacas? Levámolas á Plaza de España ou que lle facemos? O sea, aquí en Ourense, os que somos cazadores e os que temos ganado, sabémolo, en un ano non conocer o monte, porque temos que estar 4 anos sin... E todo foi que cando se fixaron esas leyes andábamos cada un por seu lado, non estábamos unidos, non estábamos para decir, oiga, mire, temos que loitar para poder cazar o lobo, porque senón dentro de pouco as ovellas e os terneiros son como o lobo. Oiga, tendremos que ter un ordenamiento. Ahora vamos loitar para que eso todo se cambie, para que se cambie que os gandeiros poidan seguir pastando as súas vacas, que os gandeiros poidan facer actuacións que ademais, para que vamos a queimar, se a que nos vai ao bolsillo é a nós. O sea, vamos queimar o monte para non poder repoblar, para non poder facer nada. Non, e os montes siguen ardendo, e siguen ardendo máis do que ardían. E se non chegase que estamos os cazadores, pois non sabremos o que pasará. Entón, nós o que vamos pedir é reformar esos artículos, que me parece que é demoniar os cazadores e os gandeiros, que eu non tendría que defender os gandeiros, pero dame tanta pena ver todas esas vacas que están en extensivo, que non teñen para onde botalas a facer, de que unirémonos e ao final ao mellor hasta nos unimos todos, gandeiros e cazadores. Porque eu sei que a conselleira cumple sempre, sempre. A mí nunca podo dicir que non me cumplirá algo que haya dito como dixo hoxe. Eu salgo daqui convencido que na lei de acompañamiento deste ano vai a salir que todos os cazadores que teñan unha minusvalía do 33% reconocida tendrán a licencia gratis e indefinida. Iso é o que eu espero. E a ver quen di que non. Efectivamente. Yo sei que había outros colectivos que non estaban por la labor. Y ella dijo, sale en la ley de acompañamiento. Y salió en la ley de acompañamiento. Por lo cual, a mí hasta ahora nunca me ha engañado. Sé seguro que este año, en diciembre, me parece que sale la ley de acompañamiento. Debería. Más o menos. El año que viene, los minusválidos cazadores no pagarán licencia. Bueno. Anuncio de Rois. Gracias. Bueno, el grano son los incendios. Y los incendios hoy tenemos una gran cantidad de tecores quemados, con una ley que va a quedar pendiente de esa flexibilidad que estamos hablando para poder actuar, no solo para cazar, porque si queremos hacer una repoblación vamos a tener que pedir un informe. Si queremos hacer cualquier actividad de mejora en el tecor, vamos a necesitar un informe de medio rural, porque está en una zona quemada. No se puede, no solo es la caza, es un montón de cosas. Y entonces estamos atados de pies y manos. Queremos hacer una traslocación de conejos, que ahora va a quedar un hábitat espectacular para los conejos. Van a crecer conejos por todos los cotos quemados. Y queremos coger conejos de ahí para llevarlos a otro sitio, para que se extiendan los conejos en el coto. Y va a tener que haber un informe de un agente de medio rural para que el jefe de servicio de caza nos autorice a hacer eso. Es decir, vais a tener que estar coordinadas a la hora de poder hacer eso. Y ya no dependemos de vuestra buena voluntad, que eso ya lo tenemos. Dependemos de la voluntad de la gente que vaya a hacer el informe. Y todos los que estamos aquí, porque tenemos una experiencia, yo de más de 30 años en este sector,
y los que están aquí, algunos también de 30 años, otros de menos, saben cómo funciona esto cuando hay incendios. Y que hay informes que sí son y otros que no son. Unos que les gusta más la caza, otros que les gusta menos la caza. Estamos al libre albedrío. Contamos con vuestra sensibilidad, yo lo sé, Fernando Roig lo sabe. Lo habéis demostrado hoy aquí, estando aquí, dando la cara por los cazadores. Pero queremos contar con algo seguro que nos pueda permitir, uno, poder cazar antes de tiempo, porque nos vamos a estar 4 años con el monte con 1,5 metros de alto y sin poder ir a cazar cuando está lleno de caza aquello. Queremos algo de seguridad jurídica en ese sentido y seguridad jurídica a la hora de poder actuar en los tecores, porque los tecores no vamos a poder hacer nada en ese tiempo, porque la ley no solo se refiere a cazar, se refiere a cazar y a actuar. Y esa es la pregunta que yo creo que tengo yo, como presidente de un tecor que soy, como técnico y gestor de tecores, y creo que tienen la mayor parte de la gente que está aquí que me la ha hecho llegar. Entonces, esa es la pregunta del millón. Queremos una solución para eso. Y espero que nos la deis. Primeiro, ainda que vos dicía que eran 4 as solicitudes, 3 de Pontevedra e unha de Lugo, o meollo da cuestión dos incendios está en Ourense. Por lo tanto, é sempre moito máis doado poñer toda a nosa capacidade nun mismo lugar que diversificar. Total, por parte de a conselleira e pola miña parte vais a facer unha instrucción de maneira que aqueles que teñen que asinar, que unha é aquí María José, vale, de Medio Ambiente, e a persona correspondiente de Medio Rural, entre eles, cada unha das solicitudes que teña que ver co incendio xa as vexan directamente os directores territoriais e non haxa lugar a interpretación. É unha instrucción que facemos interna porque efectivamente, oye, a lei está para interpretala e aínda que procuramos axustala, a veces as interpretacións son distintas función do funcionario de AP ou do técnico de AP. Para que non se dea lugar a interpretacións, imos poñer á fronte os directores territoriales correspondentes que, no meu caso, hoxe xa está aquí María José. Vale. Pero yo... Sí. No meu caso, pois, o director territorial, que non está aquí, que xa José Antonio Armada, creo que conocedes prácticamente todos, o alcalde de Bande, e o director territorial de Medio Rural en Ourense. Eu creo que a sensibilidade é clara, de todas formas, faremos unha instrucción conjunta. Pues nos gustaría mucho eso. Para que non haxa, pues, esa, digamos, subjetividade efectivamente, por parte dos técnicos ou axentes a hora de facer, pues, esa excepción, ou esa autorización. No caso de Medio Rural é un informe, Sí, es el informe de Medio Rural que luego se desplaza a Medio Ambiente para que Medio Ambiente autorice. Pero claro, depende de las dos consellerías. Y queremos esa seguridad, esa instrucción, está bien lo que estáis diciendo, y queremos contar con ella. Sé que vuestra sensibilidad está aquí, eso lo sé. Porque yo no conocía a la Consellería de Medio Rural, pero igual que Fernando tenemos un trato con la Consellería de Medio Ambiente, y hasta ahora pues nos ha tratado bien, siempre ha sido muy sensible. Ha sido sensible con las cosas que hemos planteado, y creo que con esto también lo va a ser. Y yo creo que lo que más nos interesa es poder actuar. Lo que hablabais antes de la gente mayor, en los tecores, es que hay gente que va a colgar la escopeta en esos tecores y nunca va a volver a cazar, porque está en el límite de que si dentro de 3 años y medio, pues nada, eso es muy triste, porque estamos hablando de las asociaciones con más socios de todos los ayuntamientos que están aquí representados. No hay ninguna asociación en Chandresa de Queixa, en Milariño de Conso, en Manzaneda, en Petín, en Vilamartín, que tenga más socios que la sociedad de cazadores. Y es muy triste que esa gente que realiza esa actividad, que es una actividad sana, que es una actividad que la gente practica, que además hace una gestión en el campo, pues no la vuelva a hacer por culpa de que haya ardido el monte. Entonces, aquí estamos para defender eso, y yo creo que vosotros también lo vais a hacer. Ahora, dicho lo cual, yo creo que aquí las sociedades de caza, a nosotros nos pueden quedar muchas cosas atrás, podéis hacer preguntas. Os identificáis y adelante. Adelante, Emilio. Adelante, Emilio. Boas tardes a todos.
Hoxe das coincidencias que son alcalde, pero estou aquí como cazador e desde pequeno teño esa ilusión desde neno teño esa ilusión de ser cazador, pero cazador con mayúsculas, non escopeteiro, que lle chamamos todos. Enseñáronme desde neno, meu pai e meu abuelo, que me ven de Saga, que o primeiro que había que facer para ser cazador era cuidar o monte e cuidar o medio ambiente. Entonces, os que nos gusta de verdad a caza, respetámola, queremos o monte máis ca moitas asociacións que vexo por aí que dicen que son defensores da natureza e dos animais. Pero despois vexo que os maltratan, porque os son capaces de meter 8 horas nun baño, un can nunha cidade. Para min eso é maltrato animal. Entonces, partindo deso, o primeiro que me gustaría agradecerlle ás conselleiras e os responsables de medio ambiente e de medio rural, porque me consta que, por o que conozco a Armada, que vai estar a total disposición de nós, por o que eu conozco, e conozco eu desde EGB, que tanto eu como eu somos de EGB, sei perfectamente que vai a estar do noso lado. Primeiro, gustaríame agradecervos por respetarnos e por respetar a nosa afición, que xa non é pouco nos tempos que corren. Hoxe xa non é pouco que poidas dicir alto e claro, son cazador. Entonces, que vaya por diante o primeiro o meu agradecemento por públicamente respetarnos e valorar a nosa afición. Comparto perfectamente o que di un compañeiro de coto. Nós temos unha pequena parte do noso coto que non ardeu, dasa coincidencia que está chea de caza, porque é refugio de fauna. Entonces aí levamos 20 anos que non entra naide a cazar. Que está chea de caza, está chea de animales, está chea de... Cal é a realidade? A realidade é que esa caza ten un valor xenético. Esa caza ten un valor xenético que non ten, ao mellor, o resto dos cuellos, sobre todo, que se poidan haber no mercado. Eso non hai a mellor maneira de comprarlo. Entonces, que nos faciliten e que poder mover esa caza unha vez que este o hábitat algo recuperado hacia o resto do coto, para recuperar esas zonas con esa xenética. Falamos tamén de becada, que non se pode repoblar. É algo que temos que intentar xerar as condicións para que volva esa caza. Falamos de corzos ou falamos de calquera outro... Eso é fundamental para que en moitos sitios poidamos recuperar as zonas. Pero mira, se tienen que dar las condiciones para hacer esas actuaciones, las condiciones legales. Es la base de todo. Si tú quieres coger conejos de allí y llevarlos al otro sitio del coto, si tú quieres hacer cualquier actividad, no la puedes hacer sin un informe, en un quemado, sin un informe de medio rural y que medio ambiente te lo autorice. Entonces, si hay unas directrices claras en ese sentido que favorezcan la actividad, pues es lo que estamos pidiendo, básicamente, ¿entiendes? Gustaríame tamén facer unha proposición ao fío desto. Hai zonas que están sin xestión cinexética, como, por exemplo, refugios de fauna, como zonas libres. Gustaríame ver que desde a administración que se lle dá prioridade aos cazadores destas zonas queimadas, que poidan acceder e que poidan cazar
No, nas zonas que están libres. Emilio, é moi complicado darle prioridade. O sea, todo el mundo tiene acceso a las zonas libres. Entonces intentamos ser lo más equitativos posibles a la hora de conceder esas autorizaciones en las zonas libres de caza. Es el criterio que utilizamos. Que no es mala idea la que tú dices, que no es mala idea. Es decir, darle la gente que se quedó sin sitio, que la gente que se quedó sin zona de caza, que tenga donde cazar en las zonas libres. No es mala idea. Bueno, eso imos a analizar, eu trouxe un mapa un pouco, sabes, do que son a afección dos cotos. Eu creo que hai 68 cotos afectados. O que imos facer é, desde que conclúa xa o traballo, que creo que está aquí, que é de concluir, é dicir, o perimetraje inteiro, analizar cales son os cotos que tiveron esa incidencia do 100%, do 80%, do 75% ou do 50%. Ya lo tengo yo hecho. E bueno, pues vamos... Vale. Desde los planos con todas las afecciones. Unha curiosidade, se hai asociacións e organizacións, chamémoslle animalistas protectoras do medio ambiente, que se estén preocupando destas zonas queimadas e de recuperar a vida nestas zonas queimadas. Simplemente, se me podedes aportar. Si ela ten os cazadores de respaldo, entonces eles, falando en plata, son os acojonados, porque non fan nada. Eles non fan nada pola caza, non fan nada polos gas. Eles que están vivindo nun piso no centro de Lugo, no centro de Ourense, e ter o apoio dunha clase de xente que lles interesa que eso funcione así, e subvencións que lles dan, e non tuvestes máis que ver co director ese de Madrid, de Podemos, o diñeiro que lle daban é o que cobraban de sueldo. Claro, eles estaban organizados, nós non estábamos organizando. Ahora, si teño claro que non hai unha persoa máis defensora da caza de Ángeles, iso teño claro, O do lobo leva traballado arreo. Levamos tido, cantas libros levamos tido? O do lobo, unhas cuantas, por lo cual ela sempre dice que a caza hai que controlala. Ela sempre dice que non pode vir unha especie a terminar coa zona rural, como é o lobo. Hai que cazar lobos. No, hai que poñerlle cuota antes deso. Pero xa digo, eu agora estou moi tranquilo. Espero que Rueda manteña de conselleira moito tempo, porque temos unha gran defensora dentro do que é a caza na Consellería de Medio Ambiente. Eu creo que me quero echar fora. Bueno, pasemos cas preguntas. Chandrexa de Queixa, Amable. O meu nombre é Amable, sou o presidente do Tecor de Chandrexa de Queixa. Fala alto, Amable. Ou falas máis alto? Bueno, o Tecor no noso territorio é de 80%, máis ou menos, é dicir, que quedamos nunha situación complicadísima, como a maior parte dos Tecores da zona. E viñamos xa, bueno, cumplindo unha penalización, que había unha queima na serra, que cumplía agora os 4 anos, bueno, 4 anos, é dicir que... Pero volveu a arder? Sí, exactamente. Habíamos pedido a Medio Ambiente que se nos podía... Bueno, a serra entendíamos que estaba bastante regenerada, que se nos adiantara o plazo un pouco. Estamos esperando a contestación, agora xa esta data, que tardeu todo. Por favor. É dicir, que non se nos contestou esa petición que habíamos feito. Pero bueno, agora ardeu, pois, en fin... A ver, o de Chandrexa é unha auténtica pena, porque efectivamente é que cando se acaba a penalización volve a arder de novo e entonces volvemos a estar na situación. Bueno, insistimos que realmente nos gustaría salir de aquí un pouco máis tranquilos con unha resposta firme que podamos, pois eso, adiantar un pouco plazos, porque desta maneira nos volvimos a decir. Cuando empezábamos a cazar, empezaríamos o día 1 de xaneiro, volve queimar todo, esperaríamos outros 4 anos, é dicir que isto é enviable, non cabe nada. O domingo pasado subimos a serra a sembrar, a inventar os propios socios. Non ten sentido. É dicir, ten sentido que o que estamos dicindo, que queremos loitar é que habrá montes
que esteña así o monte, pero hai outros que está así, pois se aos 2 anos está así, e se faz un informe, poder adelantar esa... Eso é o que nos pedimos. Pero é o que estamos exactamente, pedindo, a selva estaba regenerada porque afortunadamente regenera moi pronto. O domingo, repito, subimos arriba a sembrar e nas vaguadas xa se ve o brote, se dice. Que maravilla. E pois aquí o que estamos pedindo é iso, que se fagan uns informes, que se un trozo de monte, tú imagínate, aqueles falaban dos perros, imagínate que para o que ven xa hai un monte suficiente para utilizar o adiestramento de perros, por exemplo, e non a caza. E pois, polo menos pode sacalos. Eso sería o ideal, traballar sobre o Dos 2 terreno. anos xa está así, oiga, xa se pode empezar a cazar. Ir flexibilizando todo eso. Para iso temos estas reunións aquí. É que senón non tendría sentido estar. A reunión hoxe é para ver que axudas temos os tefores e para ver se pode flexibilizar, que as dúas conselleiras dixeron que iban traballar conjuntas e non ter que pedir un informe ao forestal ou ter que pedir un informe ao outro, continua unha cousa e outra. É que realmente que as dúas o tempo da sempre é agora, logo non, é dicir, setembro e outubro é o tempo da sembra, logo é unha preguntiña, por que se prohibiron as queimadas controladas? Eu entendo que, a miña opinión, debía facer a Consellería, que os seus medios, é dicir, que as súas brigadas, eso sería un bon cortafuegos, e comida para caza, e eso sí que ardería a biomasa, pero non ardería o subsuelo, é dicir, eso sería moi importante. Vanse facer unha serie de modificacións. Eu supoño que aí xa vos referides máis o que é Rede Natura así, porque Chandrexa de Queixa está en Rede Natura. Bueno, aí é onde quería estar. Esta é unha lei básica estatal. Sendo unha lei básica estatal, España quixo ser máis que ninguén, e a partir de aí a marxe que temos as comunidades autónomas son ben poucas. Entón, ata de agora, o concepto que había de todo o mundo é Rede Natura intocable. Bueno, pois se é intocable, acaba abandonado e entón é un problema. Fai 3 anos fixemos unha serie de modificacións de maneira que aquilo que se viña arrastrando, porque era lei básica estatal, que era non se podía desbrozar si non era manualmente. Eso xa pasou a historia, é dicir, xa podese facer as desbroces correspondentes. Despois empezamos co que son as queimas controladas. Aí hai que ter control de situación, e cando digo que hai que ter control de situación é non hai axentes suficientes para que se poidan realizar, moitas veces. Si se vai das mans unha queima, hai unha liorta tremenda, acaba judicializado, el juez de turno empeza a impoñer sancións e ninguén se quere facer cargo desto. Pero, efectivamente, entón, o que si imos facer é cambiar un pouco as regras do xogo, de maneira que se permitan os desbroces de queirugais ata un 30%, é dicir, que ato de agora eu creo que estábamos nun 10%, entonces imos incrementar e permítense os desbroces nun 30% e vanse autorizar xa as queimas, ollo, non autorización, sino declaración responsable, si as quixera facer o TECOR coa autorización correspondente do monte veciñal, ou se hai propiedade privada, ata un 20%. Esta modificación vai a ir na lei de acompañamento e sei que esta modificación vai ser recurrida, vale? E aí terei no que pelear hasta o final ata ganala, pero vai ir na lei de acompañamento, de maneira que se poida desbrozar en Rede Natura ata un 30% e se poidan facer as queimas controladas simplemente con unha declaración responsable ata o 20%. Xunta de Galicia con Goberno Central, eso acaba judicializado, e aí é quen gana. Vale? Eu vou no pelexar, non vos podo dicir que o vayamos ganar, porque xa me anticiparon que eso se vai recuperar. É que hasta ahora, bueno, o territorio do TECOR, repito, xa dice que a maior parte é Rede Natura. Sí. Nos solicitamos para facer desbroces, para facer sembrados, e se nos desnegaron, é dicir, é algo absurdo, tanta protección ao final é destrucción, porque estamos lo vendo. Aí está.
Unha destrucción total. Está a protección. Parece que non se podía facer porque estaban criando uns páxaros e tal. Vamos a ver, é certo que hai unha sentencia judicial que di si hai esta especie neste lugar determinado e está criando, non se pode facer a queima correspondente. Ollo, aí é que o primeiro que hai que ver é hai a especie ou non hai a especie. Aunque haya la especie, si no se limpia y si no se quema o no se con quemas controladas, va a pasar lo mismo, o sea, la especie va a desaparecer igual, porque arde todo totalmente. Cuando hai grandes montes non hai ni pajabalía. A ver, nos estamos todos bien. vamos a seguir. Lo que no podemos dejar es lo que hablé yo aquí. Es el libre albedrío. El libre albedrío de los agentes forestales, sabes que hay agentes forestales con una sensibilidad y otros con otra. Y eso no puede quedar al libre albedrío. Tiene que haber unas directrices claras y concisas de las consellerías, de las dos consellerías, para que eso funcione bien. Y es lo que estamos intentando conseguir aquí, nada más. A ver, aquí hai un tema que é unha lei e a lei non o permite e é a lei de incendios. Ahora mismo estáse modificando a lei. Estáse modificando a lei e polo tanto ímonos sentar as partes, imos intentar que esa modificación vaya para adiante e a partir de aí o que vos dicía xa dende xa de ahora mismo instrucción co personal de medio rural e o personal de medio ambiente para que non haxa lugar a interpretacións do que se teña que facer o territorio con dúas persoas ao frente, que no caso de medio rural é o exalcalde de Bande e no caso de medio ambiente é María José, que a tedes hoxe aquí presente. Boas noites. En primeiro lugar, benvida a Viana e, sobre todo, benvida a esta xuntanza de afectados nos Tecores pola vaga de incendios. Prácticamente pouco hai que dicir xa dos incendios pasados, Ángeles. Bueno, o que teño que é darlle as gracias a todos os que no día de hoxe asistiron. Moitos, a parte de cazadores, son gandeiros, pero sobre todo estiveron a pé de os profesionais, poñéndose a súa disposición, e son aquelas persoas que están no día a día no territorio, que están moi sentidos polo que ocorreu. É certo que hai tecores que están afectados na súa inmensa maioría, pero agora toca revivir, e revivir é rexenerar, é repoboar, é facer incluso certas modificacións das leis, e por suposto, bueno, que esta actividade que é cinexética, pero que é unha actividade deportiva, pois siga sendo pois tamén economía nas nosas zonas, que siga sendo vixiancia dos nosos montes e que con esa vixiancia pois ecotraballo que se está a realizar, como é xa o reparto de alimentos no cal eles están axudando, bueno, pois en meses isto sexa un mal soño. Este mal soño, lógicamente, despertar, temos que despertar todos. E a verdade que é de agradecer e a satisfacción do auditorio hoxe é un pouco ver que a Administración está a carón dos afectados e, sobre todo, esa batería de medidas que, lógicamente, requieren tempo, porque non as medidas legislativas non se toman dun día para outro, pero, sobre todo, a voluntade e a sensibilidade, en este caso, da Consellería de Medio Ambiente, co sector, non, Ángeles? Sí, hoxe tocou escoitalos, despois toca facer as valoracións pertinentes. A partir de aí, bueno, pois presentaremos as modificacións que entendemos son boas para o territorio, pero sobre todo é moi importante estar ao seu carón porque a xente está moi afectada. E tamén é moi importante comprobar de primeira man que os galegos non cambiamos, que somos solidarios, que estamos para as festas, pero tamén estamos nos malos momentos, que temos capacidade dialogante, que non somos extremistas, e que cando cometemos erros somos quen de pedir perdón, e tamén somos quen tamén de quitar peito cando vemos que hai esa unión como foi pois o caso de hoxe. Bueno, pois no caso de hoxe quedámonos un pouco cos deberes e a voluntad, como sempre, da Conselleira desas modificacións legislativas que a bo puerto levarán tanto o colectivo e que será en beneficio de todos, Ángeles.
Pois sí, efectivamente, agora toca escoitar a todo o mundo e a partir de aí, bueno, pois traballar, non? Traballar arreo e que acertemos no que imos facer, que eu estou seguro que imos acertar, porque cando se escoita a xente no día a día, ao final, bueno, acabas saindo bueno, con esas modificacións que son boas, non, para todos. Pois moitísimas gracias, unha vez máis, por acompañar ao colectivo, dunha maneira especial, incluso por poñer a cara polo colectivo, algo que che temos que agradecer enormemente, e a outra vindeira ocasión, Ángeles. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Bueno, pois acompáñanos hoxe en Viana a conselleira de Medio Rural. Boas noites, María Xosé. Boas noites, encantada de estar aquí con tantos cazadores, non? Era importante, digamos, complementar a parte da túa compañeira de Medio Ambiente, porque Medio Rural ten moito que decir en este pos-tempo de incendios, non, María Xosé? Exactamente, pois a Dirección Xeral de Defensa do Monte, a Lei de Incendios depende da Consellería de Medio Rural e aí están, bueno, pois todas esas limitacións, non, para volver a practicar un deporte e unha actividade pois tan beneficiosa ao final pois para o medio rural como é a caza, e intentaremos pois axudar na medida do posible a recuperar a normalidade pois despois desta vaga tan grande de incendios que afectou a tantos tecores, especialmente pois na provincia de Ourense, non? Como ben notaches, a sensibilidade de máis dos 200 existentes é que necesitamos seguridade xurídica, pero a seguridade xurídica tamén a necesita a administración, polo tanto é imprescindible esa flexibilidade, esa modificación legislativa, non, María Xosé? Exactamente, bueno, pois nas autorizacións o competente é medio ambiente, pero o medio rural pois ten que emitir eses informes sectoriais pois para poder flexibilizar a caza pois nesas zonas queimadas, non? Estaremos á altura das circunstancias e desta circunstancia tan excepcional e, por suposto, intentaremos axudar na medida do posible. Falando de estar á altura, nada mellor que a presencia da Conselleira de Medio Rural hoxe aquí en Viana, a que lóxicamente lle estamos moi agradecidos e a que lle desexamos éxitos, porque os éxitos da Consellería de Medio Rural serán os éxitos do rural galego, María Xosé. Exactamente, os cazadores son parte dese medio rural, desenvolven unha actividade esencial e dende a Consellería do Medio Rural non podemos máis que estar pois á súa disposición para colaborar con eles no que precisen. Pois moitísimas gracias e un auténtico placer, María Xosé. Gracias a vos por contar comigo. Bueno, pois acompáñanos Fernando Rois, presidente da Tegal. Boas noites, Fernando. Boas noites. Imagino que satisfacción ante máis de 200 cazadores, un auditorio cheo e máis de 60 tecores da provincia aquí compartindo con nós esta xuntanza dos tecores afectados polos incendios. Home, satisfeito non hai máis que vernos a cara. Eu creo que foi un logro importante. Foi un logro, unha, xuntar as dúas conselleiras que nos afectan no noso ramo e outra que haya respondido a xente como respondeu. Eu creo que os cazadores cada vez temos máis preocupación polo que é o mundo da caza, o mundo do medio rural, o mundo de ser ecologistas, que eu son ecologista. O sea, ainda que sea un cazador, parece mentira, pero son ecologista. A mí gustame respetar a caza e cando a caza ten un problema, aí estamos os cazadores. Non aparece máis naide cos cazadores, Non vayas a pensar que van a aparecer outros colectivos a defender as especies nos nosos montes. Non, as especies nos nosos montes defendémolas os cazadores. E hoxe demostrouse. Aquí había unidade, aquí había forza e eu teño que agradecer ás dúas conselleiras o esforzo que fixeron para vir aquí e haber asumido, polo menos, algún tema que ni si nos preocupaban e que si se vai a resolver. Falando un pouco deses asumir, lógicamente, os trámites administrativos hai que pasalos, pero a satisfacción é, digamos, doble, porque se conseguiu o obxectivo. Buscábamos, sí ou sí, e necesitábamos desde o sector un cambio legislativo, que parece ser que se vai a producir, sobre todo para poder xestionar eses terreos queimados sin os impedimentos que a día de hoxe nos acompaña a lei de incendios. A ver, claro, por eso era esta reunión para xuntar as dúas conselleiras, a de Medio Rural e a de Medio Ambiente, porque a nós en este momento estamos afectando Medio Rural e Medio Ambiente, e asumir uns compromisos que eu confío sempre nas conselleiras. Eu sei que Ángeles, cando asume un compromiso,
ten que ser moi difícil para que non o leva a cabo, polo cual hoxe sí que me sinto contento. Non é todo, cando somos presidente da Tegal ou presidente de outras cousas, isto é o que che dá satisfacción, é o que te anima a traballar, de que podes solucionar cousas para o colectivo que representas. Ao final, sempre o mesmo, facer cousas por e para a caza. Nada máis, a mí só me preocupa a caza e que os tecores poidan sentirse representados. Moitísimas gracias, un auténtico placer, seguiremos insistindo para que o que hoxe naceu aquí, como digamos, o pacto de Viana chegue a todos os tecores e todos os cazadores galegos, Fernando. Eu sempre defenderei, estean aquí ou non estean, a todos os cazadores de Galicia. Gracias. Moitísimas gracias.